está a medio facer, así que vou dicir máis ou menos onde nos atopamos. Funcionando unha estrategia territorial integrada, englóbase dentro dun proxecto europeo que se chama FACS, onde participan 14 organizacións de 8 países europeos distintos e que deu lugar a 5 proxectos piloto, un deles é este. Están enfocados á loita contra o cambio climático. En Galicia, as institucións involucradas son a USC, a través do Laborate, e a Consellería do Medio Rural, a través da Subdirección de Infraestructuras. O proxecto localízase na provincia de Pontevedra, nos concellos de Lalín e Vila de Cruces, en un conxunto de montes veciñais en Mancomún que se chama Monte do Carrio. Entón, unha vez tiñamos a localización do proxecto, decidimos que os principios que se iban a entregar para levar a cabo iban ser os principios entregados en FACS, que son principalmente a gobernanza, a viabilidade económica e a participación dos actores do territorio. Entón, con estes obxectivos básicos, adoptamos un obxectivo principal que será a loita contra o abandono, por tanto contra os incendios forestales, que é unha problemática bastante importante en Galicia, onde se empregan moitos recursos económicos en fin. Bueno, para pensar na metodoloxía decidimos que non só a innovación técnica era imprescindible, sino que necesitábamos unha innovación social que ven moi encaminhada por este proxecto europeo que xa nos marca esa tendencia, a través destes principios. Entón, pensando en como compaxinar a innovación técnica e a innovación social, pensamos unha metodoloxía participativa. Unha metodoloxía participativa que nos permita coñecer mellor os actores, que nos permita a chega das súas ideas, das súas experiencias, dos seus recursos. Eles son os que están ali, os que mellor coñecen os territorios, que nos van a aportar ideas, os que van sentirse implicados na alternativa final que se seleccione, e vai ser unha maneira importante de que logo funcione e se leva a cabo. Dividimos este proxecto en 5 fases. As 2 primeiras de preparación e análise, que foron as estas xa temos rematadas, foron as de ir a campo, coñecer os actores, decidir con cales se iba a traballar, implicalos, ter uns medios logísticos mínimos. Unha vez acabado isto, decidimos facer 3 tipos de participación social. Dunha banda fixemos 15 enquisas semiestructuradas en campo, a xente que traballa ou reside na zona. Logo fixemos a maiores un traballo cos alumnos do primer curso de máster de xestión sustentable da terra e do territorio que se imparte aquí neste campus. Eles foron a campo, fixeron varias entrevistas, díronnos 3 perspectivas, 3 traballos finais, un enfocado ao sector agrogandeiro, outro ao sector forestal e un terceiro que vai englobando os sectores terciarios. Unha vez acabadas as entrevistas, realizáronse 3 seminarios. O primeiro reuniu a técnicos da Consellería, técnicos a nivel de Santiago, digamos, nun escalón máis alto, e técnicos a nivel de campos, que están traballando nesa comarca, non? Ese foi un gran primeiro paso, consideramos nós, lograr reunilos a todos e que traballasen en conxunto, puxesen alternativas en riba da mesa, se relacionasen os dos distintos departamentos, incendios, con explotacións, con infraestructuras, que parece unha cousa que é lógica, pero que non resulta moi habitual. Tamén fixemos outro seminario co sector agrogandeiro, cos gandeiros da zona, cos técnicos que traballan na extensión agraria, e un terceiro e último cos outros sectores, forestal e servicios. Incorporamos para ter un campo tamén un marco legal e a cartografía das que dispoñemos, e finalmente estamos nun bypass onde temos que seguir avanzando, estamos un pouco estacionados, digamos. Quedan uns 4 seminarios máis para lograr acadar un compromiso de actuación, un consenso entre todos, xuntar todo o que temos hasta ahora, poñer en riba da mesa e para obter un resultado, unha alternativa, unha decisión final, vamos a propoñer un primer seminario con todos os técnicos outra vez da Consellería de Medio Rural, onde se senten e nos digan a que se poden comprometer, e non decimos só subvencións ou medios económicos, senón que necesitamos compromisos de
material social de xente que vaya ao campo, de os técnicos que estén dispostos a coordinarse e colaborar entre sí no territorio. Unha vez aclarado isto, tentaremos que o refrende a nivel político a segunda xuntanza, que sería xa a cuestión deles para que lle den o seu visto bon, e unha terceira que sería importante, onde estarían todos os participantes nos seminarios anteriores, se escollería unha alternativa definitiva a implementar no territorio. Esperamos que siga para adiante, que se consiga levar a cabo un compromiso, un contrato territorial, e que a xente que se comprometa siga levando a cabo as alternativas e sigan gestionando o territorio de maneira conxunta cun capital social mínimo. Que conseguimos hasta ahora? O que creemos nós que conseguimos? Pois conseguimos que se senten todos a falar aos distintos niveis, non só actores, canteiros, técnicos, sino a propia consellería, e para iso, para nós, é un paso importante, e pensamos que pode ser un punto de inflexión, un punto de partida para que nos proxectos non só de xestión de terras, senón noutro tipo de proxectos, se poda levar a cabo este tipo de iniciativas contando coa xente que vive no rural, levar a cabo unhas metodologías de traballo de abaixo arriba. Pouco máis vos temos que contar. Moitas gracias pola atención, obrigado.